you ¿Qué tal saludos? Muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Apenas seis meses ha durado la aventura de Antonio Rodríguez como referente de Ciudadanos en la provincia de A Coruña. El partido de Rivera ha decidido sustituirlo por el que hasta ahora había sido referente de UPyD aquí en Galicia. Alegan problemas de comunicación. El afectado cree que ha sido víctima de una cacicada. En absoluto, quiero dejar claro que se debe a razones profesionales. Ni estoy seguro que es por un tema de comunicación. Todo este cambio. Eh, ha sido una propuesta formulada por la Ejecutiva de Ciudadanos de Galicia. O sea, un dedazo y una cacicada en toda regla. Eh, eh, Ciudadanos ha, ha, eh, ha valorado en este sentido, ha sido eh, su actitud a nivel de trabajo en equipo, su actitud a nivel de medios de comunicación y ha entendido de que deberíamos de sustituirlo por otra persona. Aquí no ha habido amenazas de ningún tipo, en Ciudadanos no se amenaza a nadie. Hablaremos esta noche de Ciudadanos, pero enseguida recibimos aquí en directo a José Luis Méndez Romeu, saben que es portavoz del PSDG en el Parlamento de Galicia, aspira a ser el candidato de este partido a la presidencia de la Junta, todo un programa en el que también daremos voz a los más jóvenes. Right José Luis Anderromé, muy buenas noches. Muy Hola. Boa, noite. boa noite. Candidato eh nese proceso de primarias que está celebrando o PSDG, pretende ser candidato eh deste partido a presidencia da Asunta de Galicia. Segunda última eh as últimas eleccións que se celebraron no país, as xerais eh do pasado mes de decembro, o PSDG en estes momentos a terceira forza en Galicia. Por qué? Pois pues, sen dúbida por erros nosos e precisamente contra eso presento o meu. Creo que o Partido Socialista non debe en modo algún resignarse a ser a terceira forza, sino que ten as condicións para volver a exemonizar a esquerda e, dende logo, para exercer a presidencia do goberno galego. É o que me din na rúa dende hai meses, é o que me din a Meirán de parte dos meus propios compañeros de partido e tamén é o que indican as enquisas porque ninguna enquisa día de hoxe mantén que o Partido Popular poida soster unha terceira maioría absoluta. Acabamos de ver que Cidadáns non existe e, por lo tanto, existe unha oportunidade real de cambio político en Galicia e somos o único grupo que ofrece garantías de seriedade e de solvencia. Reconoce erros, cando empezaron esos erros? Pois en tu vida hai tempo. En Galicia levamos unha crise fonda dende 2009. Dende a derrota na xunta de Galicia Temos unha crise en España Que agora se está correxindo Como consecuencia da derrota do ano 2011 E en Galicia, ademais, estamos soportando Problemas derivados das últimas eleccións municipais uh -huh. Deses erros temos aprendido Temos introducido modificacións E, polo tanto, erguémonos novamente Para traer unha mensaxe de futuro Pois empecemos polos últimos erros Os das municipais Cales foron eses erros? No bueno, creo que en Galicia eh, tivemos óptimos resultados en lugares donde concurrimos con claridade cunha proposta de goberno clara, estou pensando en cidades como Vigo, por exemplo. E que máis? Ademais de Vigo? que Os, donde máis óptimos eh, resultados. En moitos concellos medianos de Galicia estamos a gobernar en Lugo, por exemplo, estamos a gobernar un centro de concellos que representan a Meirán de parte da poboación galega. Pero gracias, óptimos resultados. Óptimos resultados, ademais de Vigo que, que eh, inmovidencia... son concellos que gobernamos dende hai moito tempo e donde a xente nos sigue otorgando o seu respaldo. E ademais iso nos ten permitido gobernar tres deputacións provinciais por primeira vez na historia. Mm. E logo temos problemas derivados Dos malos resultados nalgúnas cidades, estou pensando, por exemplo, na cidade de Santiago de Compostela, ou na cidade da Coruña, donde fomos terceira forza, cedimos a gobernación a un grupo emerxente, as mareas, e vemos que oito meses despois, e vemo con tristeza, non son quen a manter un proxecto de goberno que responda as necesidades dos cidadanes. Cesión precipitada deses gobernos? Non, non, hai que volver agora a maio do ano pasado. En aquel momento era evidente que fronte o desgoberno de Santiago de Compostela, con Conde Roa con Currás ou con Agustín Hernández era necesario un xiro e outro tipo de goberno. Os cidadáns decidiron co seu voto que só lle correspondía a marea e nos asumimos as consecuencias. Na Coruña, o goberno do señor Negreira non tivo resultados, non foi quen de ofrecer nin siquiera obras rematadas ni moitas das promesas feitas. Fomos consecuentes e apoyamos o grupo que naquel momento na esquerda tiña máis votos. Pero venderon demasiado rápido eh, ese compromiso? Non, o que hai que recoñecer hoxe é que a alternativa ao mal goberno do Partido Popular non é o desgoberno das mareas, sino que ten que ser o bo goberno do Partido Socialista. E cara a iso temos que ir rapidamente. Bueno, estamos compartindo esta conversa con José Luis Méndez Rombeu, eh, con Rubén Pérez, moi boa noite, Buenas Iván Puentes, moi boa noite, Gonzalo Trenor, moi boa noite, de... Trenor, muy boa noite Francisco noite. De... Espiñeira, moi boas de... noites tamén. Bueno, se vostede, como decíamos, eh, finalmente é o candidato á presidencia da Xunta de Galicia, se gaña esas primarias, por que resultado firmaría, señor Romeu? Pola victoria. Eu preséntome para ser Pero presidente da Xunta de, de Galicia. Eh, a ver, maioría absoluta o PSDG, como que non eu espero ter o respaldo suficiente dos cidadáns para ter un goberno galego presidido polo Partido Socialista. Xa, traduzamos isto? Sempre que se san escaños da bondo para superar o Partido Popular. Pero que escaños? Atrevéseme a decir algún escaño, porque partimos de 18, eh, Xa, de 18 non hora. é o mínimo histórico bueno. do PSDG, tampouco é o máximo, Exacto. eh, está aí no medio, máis ou menos. Xa. Eh, con que se conformaría? Con ser segunda forza? Con ser segun... Eu solamente aspiro a dirixir o goberno e polo tanto aspiro a ser o partido hegemónico, sí. aspiro a superar sí. o Partido Popular, vostede me o sea... dirá eso está difícil, certo estaba máis difícil hai uns meses. Sí, pero crees realmente que hai alguna posibilidade de que o PSDG teña máis votos en Galicia que o PP? Eu creo que o Partido Popular lle vai ocurrir en Galicia o que aconteceu en España, que tivo unha derrota moi superior sí, que a, que a que pronosticaban as encuestas. E creo que este é o que vai ocurrir tamén en Galicia. De feito, non hai ninguén oxe en ningún sector que este a defender as políticas do Partido Popular. Algo indicará eso. O sea, que segunda forza. Primeira. Primeira forza. Naturalmente. Primeira forza. E se si é segunda forza, o PSOE? Mire, o goberno ten que formalo o grupo que teña máis escanos nunha democracia sí. parlamentaria. Si é quen de sumar, vimos sí. de asistir nas Cortes xerais a un escenario onde non foi posible, por razóns sí. que podemos comentar, que se dera esa malloría suficiente. Sí. E, dende logo, nos trataremos de que forme goberno que enteña máis escanos. Se si iso indica que somos nos nunha combinación ou noutra, nos asumiremos esa responsabilidade. E se o que ten máis escano o Partido Popular, facilitarán que se xa esa forza que goberne? Pero o Partido Popular terá que chegar a un acordo ben de goberno, ben de legislatura, sí? para poder gobernar. Co Partido Socialista? O Partido Socialista nunca vai gobernar co Partido Popular. Pero o Partido Socialista sí vai facilitar que haxa un goberno estable, que haxa un goberno que sexa quen de ofrecer... Ainda que sexa xa do Partido Popular. Pero temos que ver cales son os resultados. Vostede dá por suposto que si ou si vai gobernar o Partido no, Popular. Eu digo que eu si. Nego a eu digo que se si o Partido Popular é a forza máis votada e que é a tesitura de que nese está corresponderá... plantexando, vostedes deixarán gobernar o Partido de Popular. Vos corresponderá a iniciativa de formar goberno. Veremos se si é quen de facelo. O señor Rajoy non foi quen de facelo, uh -huh. tendo máis escanos que ningún grupo. Claro, bueno, as cousas porque o PSOE eh, tiña pensado non absterse en ningún caso. Pero se si non foi quen de pactar nin siquiera con cidadanos, o señor Rajoy enquistouse que en todo ou nada e tivo nada. Dende logo, isto é un mal exemplo do que pode pasar en Galicia co Partido Popular. Uh -huh. Eles saben que están aillados socialmente, que non consiguen nunca un acordo con ninguén saberán por qué. Escoitou Hoxe as declaracións de Susana Díaz Sí, escoitenas. Bastante parecidas as súas. Está de acordo? En Galicia eu estou a falar de como vemos os resultados das eleccións electorais e para que Pero nos Pero concorda a con dinámica que la establece? Porque fala un pouco do mesmo. Claro. Eh, se o PSOE non é a forza máis votada, o 26 de xuño, eh, habería que facilitar ou non impedir que goberne a lista máis votada. Pero eu non descarto que tipo de goberno debe haber en Galicia. Haberá o goberno que digan os cidadáns co seu voto. Mm. O que sí descarto é que vayamos a facilitar cos nosos votos experimentos que non levan a ningures. E, polo tanto, nos non vamos a facilitar que en Galicia haxa un goberno que non teña futuro. E que experimentos son eses? Pois, por exemplo, o que está acontecendo en Galicia coas mareas. O sea, non van a apoiar nunca un goberno presidido, por exemplo, que... por José Manuel Beiras. É que me parece absolutamente inviable como goberno, con todo o respeto para o señor Beiras. Gobernar non é solamente elexir un presidente, gobernar é sobre todo ter a capacidade de aplicar un programa, de conseguir unos resultados, o que estamos vendo con estos grupos emergentes e que nin siquiera se están prantesando seriamente o goberno. Estamos asistindo a unha sucesión de sextos, pero non de políticas serias. Nós non imos facilitar que iso sexa alternativa, creo que os cidadáns van a ter suficiente inteligencia co seu voto para non levar as cousas a ese punto. Ten medo as mareas Me Como su xeito político, quero dizer. Ningún, ao contrario, estou absolutamente decepcionado. Todo o que viñeron prometendo hai menos dun ano non se ten cumplindo. E se ampliamos o foco e miramos o que podemos, a situación é un escándalo. Estamos asistindo a unha situación que hai moito morreo entre os diputados e, sin embargo, un desprecio absoluto polos intereses dos cidadáns e cada día se cambia de postura e cada día hai unha alternativa distinta. Eu non quero eso para este país, en modo algún. Compite por ser candidato con Xaquín Fernández Leiceaga e eh, Díganme unha cousa, eh, señor Vende Romeu, porque hai quen asegura que vostede representa unha sensibilidade dentro do Partido Socialista bueno, máis eh, propicia, digamos, a entenderse eh, a dereita e eh, que Leiceaga representaría Otra sensibilidad dentro del Partido Socialista más propicia a entenderse las mareas. Tenemos eh, dos ejemplos de esto que estoy diciendo, eh, saídos de boca de cada uno eh, de ustedes. Hemos escuchado y después me contesta. Nos hemos equivocado. Apoyamos los gobiernos de las mareas porque había voluntad mayoritaria de relevar al PP, pero las cosas no van bien. Solo contemplo un cambio político en la Junta si lo preside el PSOE. Lo demás sería un fraude, un engaño a los ciudadanos porque son fuerzas políticas que lo único que ofrecen es el desgobierno. Que temos que entender que as mareas formulan seguramente moitas veces boas preguntas que nós non fomos capaces de formular no seu tempo, pois as dos desahucios, as das portas giratorias, por poñer dous exemplos, pero en cambio non lle dan boas respostas. E nós temos que ser capaces de darlle boas respostas a esas preguntas. Non? Pero iso non se fai coa descalificación pura e simple. Se fai coa crítica e se fai coa proposta construtiva en positivo, dicindo onde donde, donde diga, nos decimos ve que resolve o problema e ademais é factible. Algo que decir? Pero non quero entrar en debates bizantinos. É evidente que eu defendo un modelo de goberno que bebe dos mellores gobernos que tivo Galicia, que tivo España, que foron os gobernos socialistas. Eso se pode considerar a un lado ou noutro. Tamén históricamente os grandes dirixentes do Partido Socialista foron ás veces tildados de estar volcados nunha ou noutra posición. E sinto me orgulloso nese sentido de que crean que eu vou a defender a unidade do Estado, a lealtade constitucional e, dende logo, o crecemento económico e a redistribución da riqueza. Sí, eses son os meus sinais de identidade que son, casualmente, os do Partido Socialista dende a súa fundación. En que vos é distinto a Xaquín Fernández de Bueno, creo que eu aporto, con toda a modestia, a este proceso, en primeiro lugar, unha experiencia acreditada en distintos gobernos, no goberno de España, no goberno de Galicia, nos gobernos locais, un coñecemento fondo dos problemas derivado da miña experiencia parlamentaria, aí coincido co señor Leiceaga, que tamén foi, como a min, deputado, e voceiro parlamentario e aporto tamén unha sensibilidade, unha empatía para traducir a acción política as demandas e os intereses dos cidadáns. Le dice Agabendo Bloque é esa unha diferencia estructural entre vostedes dous? E, o Partido Socialista está formado por persoas que proceden de moitas orixes e sentímonos cómodas e todas mantemos os mesmos objetivos sinais. Ben, vostede, eh, formou parte vostede de último goberno do PSD en Galicia presidido por eh, Emilio Pérez eh, Touriño Ten, as, ten feito as cousas ben o PSDG dende que despediron a Tauriño? No, é evidente que non o fixemos moi ben cando perdimos o crédito dos electores. Uh -huh. Nos deixamos o goberno con 25 escanos, ou se temos daza Por tanto, algúns erros temos cometido, algúns probablemente notables. Quizáis, nalgún momento, coincidindo sobre todo coa última etapa do goberno Zapatero, foi difícil explicar, ou non o fixemos ben, que o que se estaba a facer cando comeza a crise económica e se producen aquelas medidas precipitadas no último ano do goberno Zapatero. Iso, evidentemente, tivo aquí tamén unhas consecuencias electorais. Bueno, enseguida vamos a escoitar os compañeros de mesa, pero Garzón, Alberto Garzón, eh, dixo hoxe que o comunismo está de moda e que é unha alternativa ao capitalismo. Eh, a socialdemocracia ten algún que outro problema, estamos vendo o que está pasando estes días en Francia. Eh, bueno, cree o que di Garzón, que lle parece o que di Garzón? Básicamente rancio. Cid, falar do comunismo na altura do século XXI, despois de que todos sabemos do fracaso do socialismo real, da caída do muro e de todo o que a partir de aí soubemos, pareceme un exercicio meramente intelectual. Son sogos florais. Deslazadamente o comunismo como alternativa política quedou enterrado en 1989 coa caída do muro. Eh, fala de fracaso, pero non ten fracasado tamén a socialdemocracia a hora de buscar solucións a este momento tan particular que está vivindo Europa? Pero, como yo diría, todo o que hoxe coñecemos en Europa como modelo de desarrollo, todo ten a súa orixe nas políticas socialdemócratas, en todos os países occidentais, tamén en España. Pero eu falo de que se ten no unha crise e Que esa crise necesita novas respostas, en dúbida. Que esas novas respostas non poden ser as que ten dito Europa nesta etapa, mayoritariamente gobernada por partidos conservadores, que a política da austeridade, que non permite sair da crise, certo, pero iso tamén o está a decir, de Obama ata nos mesmos todos os días. Que hoxe a socialdemocracia en Europa non tenga forza suficiente para imponerse nas políticas de Bruselas, tamén é certo, asumímolo. Pero é evidente que esta crise non se vai resolver coa política do Partido Popular, devaluación salarial, exclusión masiva, privatización dos servizos públicos. E eh, como se soluciona? Eh, por parte da socialdemocracia, indos a esquerda ou indos á dereita? Pero mm, a socialdemo o, o, Para vostedes todas as ideoloxías tampouco existe no, como no, se no, sería no, con no, Podemos. No. A solución é precisamente afondar na socialdemocracia. Socialdemocracia é un movimento político de abondo coñecido como para que eu teña que decir en que lado está está no lado... Bueno, se, está, está convencido de que a xente sabe exactamente onde sí, está a socialdemocracia. Estou convencido de que a xente, cando se fala en España de Partido Socialista ou de, ou de Socialdemocracia, nos identifica claramente cos mellores anos da historia deste país. Pero falo do presente, señor. E ainda hoxe sabe que nos vamos a manter sempre políticas que tendan a igualdade, políticas que nivelen desigualdades, que non vamos a facer a política que lle interesa exclusivamente os bancos ou Realmente pensa, ou a que a no corazón, que a xente pensa isto nestes momentos do PSOE, Creo do PSDG? Creo que a xente sabe quen somos e nos valora por todo eso. O que agarda de nos é que volvamos a ser nos, e non simplemente sucedáneos, acompañantes ou monaguillos doutros. Iván Puentes. Que tal? Bueno. Tens <laughs> aquí a señor Méndez Romeo Estaba escoitando Presento, chico <laughs> Coñecémonos de, desde aí tempo ¿no? No, eu estaba, estaba escritando atentamente, por suposto, non? e coincido unha boa parte, como non podería ser de outro xeito, compartindo carné e militancia política, eh, fundamentalmente en desexar o mellor para o Partido Socialista, en reivindicar tamén a acción dos gobernos pasados do Partido Socialista, tanto en Galicia como en España, como o mellor que lle ten acontecido a este país, pero discrepo tamén en alguna outra, en alguna outra cuestión, non? fundamentalmente eh, na visión con, con respecto a, ao Partido Popular. Non? eu non creo realmente que nos que nos tivéssemos equivocado co que fixemos nos gobernos municipais despois das últimas eleccións locais, non? Que, dicir, a alternativa na Coruña, a Alternativa en en Santiago ou a Alternativa en Ferrol era decidir que gobernase o Partido Popular eh ou facer o que se fixo, ben cunha fórmula de coalición de goberno ou ben desde a oposición apoiar a a candidatura da esquerdas que tiña máis votos co Partido Socialista que era neste caso a Marea, non? Eso non quere decir que evidentemente comparta a xestión que se están facendo, eu creo que con diferencias tamén entre eles, pero creo que a xestión non está sendo boa, creo que efectivamente eh, non, ses, non están á altura das circunstancias nin das necesidades desas, desas cidades, pero creo, e eu o eu tiven, creo, sempre claro, e creo que a militancia do Partido Socialista tamén claro, eh, que hai que distinguir tamén eh, quen é o, o principal rival político do Partido Socialista, e o principal rival político do Partido Socialista é a dereita e particularmente o Partido Popular, non? Por lo tanto, eu creo que ainda non gustando e creo que a maioría de militantes do Partido Socialista non lle gusta como está facendo eh, a marea nos, nos sitios nos que está gobernando eh, si sí que é certo que a alternativa de deixar gobernar o Partido Popular eu creo que é bastante peor non? Eh, Cale a solución? Bueno, a solución non é resignarse evidentemente a, a solución é construir un Partido Socialista que volva a liderar neses sitios a esquerda e que volva a ser a primeira opción de, de goberno e iso pasa evidentemente por, por nos mesmos non? pero ante un escenario similar nas, nas eleccións eh, autonómicas claro, aquí non é que o PP seña o partido máis votado e o PP simplemente chegar, teña que chegar a entendementos para, para gobernar. Non? o Partido Socialista, sen facer presidente a un candidato de outro partido político, que a máis creo que non se vai producir, eh, ou sin formar coalición de goberno con outro partido político da esquerda, o Partido Socialista, co seu, coa súa abstención ou, ou o seu voto en contra, neste caso, da investidura de Alberto Núñez Feijó como presidente da Xunta de Galicia, teria un papel activo. Acabamos de ver en España, non? o Partido Socialista non chegou a entendementos entre, entre a esquerda, pero o goberno de Marino Rajoy é imposible porque non hai eh, voto suficientes ou hai máis votos non que sís para que Mariano Rajoy seña presidente do, do goberno. É dicir, ante, esa, ante unha situación dese tipo, eu creo que o Partido Socialista ten que ter claro que o último que pode permitir é que o Partido Popular eh, goberni, que ten que procurar entendementos entre a esquerda que permitan, que permitan cambiar efectivamente o goberno deste, deste país. Non? E remato, eh, porque decía que creo que a opción eh, de facer presidente ou non a alguén da Marea un debate un tanto artificial. Bueno, a historia de Galicia está aí, o comportamento electoral dos galegos tamén está aí aí, non? E é certo que nos momentos, e falo do ano, por exemplo, do ano 93, ou unha eleccións seguintes do ano 97, sobre todo nos 97, non? Cando eh, o BNG pasa por diante do Partido Socialista, automáticamente que hai unha campaña absolutamente polarizada na que o que se consegue unha maioría absoluta do Partido Popular. Non hai unha opción real de goberno desde, desde a esquerda. Por eso, coincido en que a única opción posible de goberno é un goberno encabezado polo Partido Socialista, pero non porque teñamos que decidir entre deixar gobernar o Partido Popular, que baixo ningún concepto creo que se podería que se podería por decir, sinón porque realmente eh outemos claro que o inimigo é o PP e utilizamos todas as nosas forzas para combatir as políticas do Partido Popular e para decir que claro que un dos obxectivos claros do Partido Socialista é desaloxar o Partido Popular da presidencia da Xunta de Galicia ou senón pois seguir a gobernando o Partido Popular con maioría absoluta probablemente, né? O inimigo claro é o Partido Popular ou o o o o o único inimigo? Eh, hombre, decir, eu, eh, hai rivales eh rivales políticos hai evidentemente eu coas Pero mareas. Enemigo bueno, si sí, eu creo que para min a dereita, a dereita é máis rival, se quer utilizar a etiqueta inimigo, podemos utilizar a etiqueta bueno, inimigo coas que pode ter, si en caso, político. o adversario claro e rotundo do Partido Socialista ten que ser a dereita e neste caso o Partido Popular que é representa a dereita. ¿no? Eu creo que si, dentro do principio, estamos aceptando a posibilidade de ser compañeros de viaxe de outros grupos, acabaremos sendo compañeros subordinados. Eu receito ese plantexamento. É evidente que en Galicia existen dúas posicións básicas dereita e esquerda, pero tamén é certo que existen varios partidos políticos e a partir de aí entramos en matices moi, moi distintos. Eu o que defendo é que en Galicia a única alternativa real ao goberno do Partido Popular é o Partido Socialista. Calquera outra fórmula é engañosa para os cidadáns. Eu acabamos de ver, deberíamos de permanecer calados porque agora estén fracasando algúns gobernos das mareas e pasar así tres anos calados ata as próximas eleccións municipais. Eu levantei a voz sobre isto porque en privado yo estamos dicindo a esos gobernos dende hai meses que así non se pode seguir, que non ten sentido que en Santiago se resuciten debates tan antigos, tan de hai un século, como anticlericalismo, que non ten sentido que na Coruña o principal sexto do goberno se atacar a Inditex que é a empresa que crea máis emprego nesta cidade e casi neste momento en España. E así sucesivamente. Contra eso erguemos a voz con claridade. E nos vamos a dirixir un goberno hegemónico E invitaremos as demais forzas, se si teñen representación, a que se sumen con nos. E se non que se retraten como fixo Podemos en Madrid, que quiso antes un goberno do Partido Popular que un goberno do Partido Socialista. Eu... Só os... A son sí, sí, sí. sí, un matiz. Quer dizer, eu, eu... teño claro, e teño claro pola miña apropiación política. Quer dizer, eu critico todos os días eh, o... todo aquilo que me parece mal do goberno Municipal de Pontevedra, en este caso encabezado polo Bloque Nacionalista Galego e polo, polo señor Reus, porque é a miña función, ademais, como, como membro da, da oposición nese, nese Concello, porque creo que hai cousas que non se fan ben, ademais. Non? Dito cal, eh, eso non me implica eh, entender que nunca co meu voto ou coa miña abstención lle daría a Alcaldía de Pontevedra o Partido Popular. Eso é o que reclamo eu para, para Galicia e para, e para o Partido Socialista. Porque, ademais, creo que a historia nos avala. Quero decir os mellores tempos políticos para o Partido Socialista neste país viñeron, efectivamente cando o Partido Socialista liderou gobernos en, media, en, en media Galicia prácticamente, cento e tantas alcaldías que chegamos a ternos nos mellores momentos, eh, pero eh, entendendo que a esquerda tiña que entenderse entre sí e entendendo un mecanismo que funcionaba, en aquel caso, co bloque nacionalista galego, co cal, eh, entre o bloque e o Partido Socialista, cando había posibilidade de, de gobernar e de crear gobernos alternativos ao Partido Popular, non se cuestionaba, se facían, evidentemente, se negociaban, se chegaba a entendementos, se facían programas de goberno eh, consensuados, pero creo que o mellor que lleveu, que tivo o Partido Socialista políticamente en Galicia veu dese, dese entendemento entre a esquerda e, e non entendo que haxa que revisar esa, esa política. Insisto, sendo críticos, evidentemente, ali onde non se forma parte do goberno, se está na oposición, con quen o está facendo mal. Máis? Sí, un básico. É certo que onde temos gobernado, con, tendo como socio ao bloque nacionalista, os gobernos teñen funcionado ben. Pero estamos a falar da marea que é moito decir que é un partido de esquerdas. Eles mesmos cada día se definen dun seito distinto. Ao principio, nin esquerda, nin dereita. Agora parece que se van escorando e cada día nos dan alguna sorpresa. Por tanto, eu sigo afirmando a independencia e a hexemonía do Partido Socialista na Esquerda. Decía que cando gobernan Partido Socialista ou cando teñen gobernado Partido Socialista e Bloque gobernaban ben, non estará dicindo pola presidencia polo goberno da Xunta. Pero o goberno da Xunta de Galicia tivo unhos resultados espléndidos. Electorais? unhos resultados ah. de xestión. Se si miramos os seus resultados do goberno feijo e os comparamos co do ano 9, aqueles parecen un sono. Están a anos luz en todo. Bueno, Ainda non empezar a crise económica. Non, xa empezar. A crise bueno. comenza no ano 8. Donde estivo, quizáis, un problema que non fomos quen a correcir? Pois que en algún momento, sobre todo na última etapa, ofrecimos unha imase de división, de bigoberno. Se chegou a decir, e probablemente eso tivo consecuencias. De feito, o nacionalismo perdeu un escano mm. e foi o que deu lugar Yo, ao cambio. E o moitos votos. Perdeu votos, pero non escano. A ver, Gonzalo Trenor, que está ya a punto de reventar. Sí. <laughs> nervioso. Sí. Cando venía para aquí, puse con cierta sorna que que, que Méndez Romeu era el candidato de la renovación, pero es que después de escuchar a Iván estoy convencido que Méndez Romeu es el candidato de la renovación del Partido Socialista. Esa forma de pensar, esta forma de ver enemigo al adversario político esa forma de pensar que no hace falta tener ideas, simplemente hace falta tener un enemigo para combatirlo, que es el Partido Popular al margen de quien haya al otro lado al margen de que haya alguien que sea capaz de gobernar, de gestionar, de tener un liderazgo de las ideas, eso es lo que yo creo que ha llevado el Partido Socialista pues, casi, al subsuelo, ¿no? casi al subsuelo casi <laughs> al subsuelo el señor no, Romeo, no, ya no, ya pero he he Romero claro, bueno, cuando alguien alude hacia el Partido Popular como si fuese su enemigo es inevitable que tenga que hacer una pequeña referencia y vincularla precisamente a ese soy de perdedores a ese soy de fracasados que, ha llegado, que, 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 que tuvo 25 diputados y que la tiene 18 y que se sigue en manos de esas personas que ven a la fuerza mayoritaria como enemigo no como un adversario electoral pues seguir así yo al señor Méndez Romeo quiero felicitarlo y quiero felicitarlo sobre todo por su valentía y eso quiero decirlo porque se presenta como candidato del partido para ser eh, candidato del Partido Socialista con todo en contra con el aparato en contra, se presentó con unos plazos que hubo que modificar, que también era muy difícil conseguir los avales en contra. Hay una lista oficial apoyada por Ferraz y apoyada también por la gestora de aquí de Galicia, la gestora que sucedió a Gómez Besteiro, y en ese sentido sí que quiero felicitarlo, porque creo que para hacer eso pues hay que tener eh, cierta valentía. También creo que hay que tener cierta maludez política para decir muchas de las cosas que está diciendo. No lo comparto muchísimo lo que usted dice y sobre todo porque creo que mucho de eso no es cierto del todo y que cuando si en algún momento tiene usted oportunidad de acceder al gobierno o de hacer presidente de la Junta de Galicia, alguien de Marea lo va a hacer, no va a tener la más mínima duda. Si, si, si hay, el Partido Popular no tiene la mayoría absoluta por un diputado y Marea tiene un diputado más que ustedes, veremos a un presidente de la Junta. de de marea. Veremos a un presidente del desgobierno, veremos a un presidente como usted los define del fraude y al final ustedes seguirán siendo cómplices, criticarán, no será en este caso de un bipartito, sino de un tripartito o trigobierno, pero esa creo que va a ser la realidad y la gran amenaza que podemos tener. Bueno, creo que o señor Trenor começa a aceptar a evidencia, que eles non van ter a maioria absoluta que se vai producir un cambio político. E agora, señor Tenor, vostede atenda o que hoxe estou explicando. Nos vamos a dirixir un goberno en Galicia esemónico. Un goberno que ten os principios básicos do Partido Socialista, que é a socialdemocracia, que decía antes que era ben coñecida. E un partido que lle vai a dar a volta as políticas fracasadas que vostedes levaron a cabo en España e en Galicia. E iso facer. En que condicións coas que digan os cidadanos co seu voto? que é o que se traduce logo en escanos na Cámara. Eu confío que cheguen a darnos unha maioría suficiente para que haxa un goberno coas mínimas servidumes posibles, pero, dende logo, un goberno que se saquen a resolver os 4 ou 5 problemas principais deste país que vostedes non quixeron ou non souberon ou fracasaron a hora de abordálos. Eu non sei se, se cree que lle persudica as loas de Gonzalo Treno. Bueno, onte o señor Baltar loubaba ao señor Leiceaga, eu dicía esta mañán que non lle facía ningún favor, agora vero bueno, pois claro. que tamén está dividida a alma do Partido Popular entre as candidaturas. No, como no. decía o señor Trenor, non somos rivais electorais, non somos adversarios electorais, tentamos facer unha campaña seria sen descalificacións, pero tampouco necesitamos loubarnos no, mutuamente. Mi, mi, as, as miñas loubanzas son sus tiñas e ademais referidas bueno, sobre no todo, no, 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 referidas, referidas o, o, no, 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 o resto no. que hai no Partido y, Socialista. Ti a quen prefires eh, de el, candidato do PSDG? Eh, que dixan eles que teñen bastante que, que facer con iso. Non, no, pero pero non quería decir que a miña, para sí. que claro, se si, se si vostede me compara, con Baltar. Eh, a ver, home, non. Aquí sí. agora, agora, se sí. si falamos no, de comparar si tampoco. Falamos, no, Está no muy no los partidos pues, últimamente. Si <laughs> usted me comparan, o señor Méndez Romeu, con otros dos candidatos que salen por aí, pues obviamente, claro, Pois pues, pues, pues me quedo con o señor Méndez Romeu Como non voy a quedar con o señor Méndez Romeu Pero claro, se si vostede me compara O bipartito con o goberno de, de Núñez Feijó Xa non teño a mina dúbida a ver, Non é o mesmo baixar un 3,6 O PIB que estar crecendo Un 3,2 bueno, Non sí, é o mesmo incrementar eh, o paro en 50.000 persoas Como pasaba no último ano do bipartito eh, sí. Que crear 47.800 o sea, Non é o mesmo bueno, que a afiliación claro, a asociación social non, non é o mesmo efectivamente Ter unha débeda que ter outra Creo Que o que sou non que a débeda en España dese sa supera o PIB como consecuencia ¿Qué local. Isto, es decir, que estás ¿Cómo? a favor o estás en no, contra No, no. de. Estoy, estoy fazendo... eso es, no, no, esto esto fasendo. Eso tamén é, eso queremos saber, no. claro. Ya, a minha o meu papel aquí non é opinar sobre isso, é constatar a ese punto, un dato e chegado ese punto. Constatar un dato que vai claro obligar que de edad, a claro de España de a recortar. Y é verdade que hubo uns anos que hubo un déficit do 1%. Eh? Sí. Un déficit oculto. Ollo, no, agora estamos a falar do 5% e que hai que recortar. A xente está encantada. Es decir, queres decir que a xente está encantada disepar nada. Para nada, pero lle puedo asegurar que están máis contentos os 50.000 que encontraron traballo este ano que os 50.000 que o perderon no último ano de repartito. Rubén Pérez. Moitísimo máis contentos. Bueno, eu... Eh, non, non, é, non é nada desconhecido que eu, eu sempre pensei, ou polo menos entendía, que eu vivía eh, en Vigo pois un peso atípico. Un peso que por, por evolución quedou aí aíado, que focalizou un Abel Caballero, que é unha cousa pois, que non é representativa do socialismo galego. Eu creo que o trase que está construindo o PSDG eh, non lle queda nada ben. O trase caballero, todo o PSDG de Galicia non lle queda nada, nada ben. Non se pode construir un, un discurso do socialismo que aportou moitísimas cousas, estou de acordo, moitísimas cousas en Galicia sobre que, que o que hai aí é anticlericalismo, anticomunismo furibundo, que, por certo, que foi o discurso que Abel Caballero focalizou a partir das eleccións municipais e que significou que o 20 de decembro as mareas barriron a Abel Caballero na cidade de Vigo. Precisamente por construir ese discurso. Nos a pregunta que nos temos que facer é que nos podemos impostar un discurso sobre que vai a pasar en Galicia porque hai campaña electoral, pero en algún momento teremos que decir que queremos facer. Porque ao final, se o discurso antimarea, porque parece que o Partido Socialista exclusivamente está instaurado en os que son promareas ou que son antimareas. Supoño que o socialismo terá que discurrir un discurso electoral máis elaborado que esa cuestión, porque sobre as cuestións da xestión municipal, pois pues claro que podemos baixar as cuestións de quen fai os bloqueos nos gobernos, cale a actitude do Partido Socialista no goberno de Ferrol día sí, día non, intentando non construir goberno, ou se queremos incluso construir sobre as maldades que teñen os gobernos que non son o no Partido Socialista, pois pues terán que falar con seus compañeros de Valencia que soportan dunha maneira parte moi positiva o goberno valenciano e que Incluso ahora en este proceso electoral estaban de acuerdo con, con concurrir con espacios de confluencia en los procesos electorales. Por lo tanto, a mí, o discurso de caballero no, no pese de ga, me parece un retroceso, porque los eh, que vivimos precisamente las políticas de Abel Caballero eh, son sistemáticamente, sobre todo en proceso electoral, esconder. ao Partido Socialista nos procesos electorais. El sempre intentou esconder o Partido Socialista nos procesos electorais para que agora o Partido pero, Socialista. Intento que estás identificando a pero, o noso comigo desta noite porque, con como Caballero. Vin, como vivín, como vivín este discurso do anticomunismo, so todo vindo de persoas que militaron no Partido Comunista que me me parece incluso bastante máis para min eh me parece máis insultante. O discurso anticomunista no Partido Socialista pois <coughs> pues non debería existir, porque logo final haberá moitos gobernos neste país, moitos concellos neste país, sostidos por militantes comunistas para que o Partido Socialista efectivamente goberne e non goberne o Partido Popular. En segundo lugar, porque cando vamos a ter que construir un programa de goberno, se estamos de acordo con ese convite que o Espacio de Marea lanzou este fin de semana, podemos discutir sobre programas, esperemos que cando o programa este en riba da mesa e ese programa teña unha serie de leis, no momento que, que a esquerda digamos que esas leis se cumplen, non se xamos expulsados dos gobernos como fomos en Andalucía. E, por tanto, empecemos a falar dunha maneira positiva non sobre a cuestión de quen ten que gobernar Galicia. Efectivamente, senón que programa imos poñer en riba da mesa que sistemáticamente se incumple por parte do Partido Socialista en moitos sitios. E logo, a cuestión das mareas. E remato, non todas, non todas son mareas son Podemos, nin o discurso nin de esquerda nin de dereita é discurso de Podemos. Pero nos estamos encontrando moitas dificultades para levar adiante programas de cambio a nivel eh, municipal cos bloqueos dos orzamentos no, nos concellos. E moitísimas desas cuestións teñen que ver por compromisos que o Partido Socialista ten adquirido de outros tempos con concesionarias, con empresas que moitas veces están privatizado os servicios públicos e viven do servicio público e parece que cando queremos remunicipalizar algúns servicios, pois aparece o A por lo tanto, acción, esa discusión é a, a discusión sí, que sí, temos que sí, poner sí, en ribadones. Señor sí. Romeu, primero, leva o traxe de Abel Caballero. Evidente que non. A mí me sorprende que se introduza aquí o tema de Vigo. O señor Caballero en Vigo, nas eleccións municipais, tuvo un apoio popular por riba do 50%, é un dos resultados máis aplastantes de España, e iso é froito dunhas políticas sociais e de desenvolvemento económico exitosas, e hai que decirlo así. Pero agora falamos de Galicia aquí se acaba de introducir polo representante das mareas se si son un grupo comunista. Pois todo o meu respeto, beso que cada día teñen unha etiqueta nova. Pero ese non é o debate en Galicia. O debate non son as etiquetas dos partidos. O debate é a política que hai que facer fronte ao que fixo o señor Feijó. E podo decir que a do Partido Socialista está clara na oposición e un mismo representeina durante os últimos anos unha política de denuncia sistemática dos erros de rigor nas propostas e de alternativas esa é a nosa política e iso é o que vamos a levar adiante e serán os demais grupos os que terán que decir si sí ou non eu cando escoito no Parlamento que as mareas que hague ou que calquera dos outros grupos que o conforman están sistemáticamente en contra dos proxectos de industrialización deste país preocupome porque este país non pode vivir sin un sector industrial forte. Os señores do Partido Popular liquidaron a cuarta parte do tecido industrial nestes anos, e por certo, a día de hoxe, 225.000 parados. 67.000 máis co día que chegou o señor Feijó e 150.000 traballadores menos no país. É dicir, se xamos un pouco rigurosos cando falamos de alternativa. Os concellos cumplen a súa función. A autonomía é algo distinto nin siquiera é a suma dos concellos, é a visión dun país, é a nosa está retratada no diario de sesións do Parlamento, e creo que no coñecemento dos cidadás. A partir de aí podemos falar de programas alternativos, pero poner aquí etiquetas continuamente non imos a ningures por ese camiño. Francisco Espiñeira. Yo eh, quería hacer tres reflexiones distintas. La primera es que eh, eh, fijar un poco cuál era el techo del comunismo en Galicia hasta hace hasta que apareció este tema de las mareas, ¿no? que era el extraparlamentarismo. Es decir, no consiguieron tener representación más que cuando se presentó en Galician <coughs> Geluco Guerreiro con el Partido Socialista en, a principios de los 90, creo que fue. Nunca, tuvo, nunca había tenido representante, que yo sepa. Sí, eh, en dos. Digo, de, hablamos de hace veintipico años, ¿no? la última vez que había tenido presencia sí. del Partido Comunista. Dos, eh, el tema del bloqueo de, de gobiernos. Lo que habrá que ver también es cuáles son las decisiones que toman esos gobiernos para que sus decisiones sean bloqueadas. A mí me produce cierto rubor oír que se impide concesionarias, no sé qué tal. En Coruña, Santiago y Ferrol ha habido oportunidades más que de sobra para municipalizar servicios. Santiago tiene la hora eh, en el aire, en La Coruña tuvo la posibilidad, la posibilidad de romper el acuerdo de adjudicación. Y hubo un informe del secretario interventor que dijo que no lo podían hacer. No, que no era porque no era conveniente económicamente, todas estas cuestiones. Quiero decir, entonces, que está muy bien que luego no ocurra con esto de las municipalizaciones y todas las promesas de la marea lo mismo que con el grupo parlamentario. Que luego vengas aquí y nos llames cretinos a todos por haber oído cosas que no habíamos oído nunca. ¿no? Y tres, yo he tenido la suerte de conocer a José Luis Méndez Romeu como concejal de la Coruña, con lo cual a lo mejor tampoco soy demasiado objetivo porque siempre he tenido una buena relación personal con él y no la voy a ocultar. ¿no? Pero yo creo que representa un candidato sólido que pueda a su espalda valores tan eh, eh, de derechas y de ultraderecha como puede ser la creación de las bibliotecas municipales, la creación de la red de museos científicos, la puesta en marcha de la orquesta sinfónica, todos valores muy de derechas y muy de, de rancio comunismo creo que era lo que decía. Y una decía pregunta, ¿no? Y la pregunta que quería decir sí, era El pan si él. El... El... Sí, <laughs> no, yo hablo de lo que yo he visto como ciudadano de la Coruña y contribuyente de la Coruña. Y luego cada uno verá lo que quiera. ¿no? Y la pregunta es uno, ¿qué siente? quando alguén que acaba de llegar ao Partido Socialista con la cuarta parte de tempo de militancia no Partido Socialista que usted o menos le llama viejo y si cree que hay que dejar paso a la efebocracia, ya definitivamente para que sean los que gobiernan en en general en toda España. Bueno, esas son anécdotas, pero o certo é que só se pode queixar da experiencia que non atén. Es decir, en calquera empresa, en calquera organización, a experiencia demostrada, a capacidad, etcétera, son valores imprescindibles, sobre todo En empresas como son a política que se basean exclusivamente no capital humano, no que valen as persoas que están aí. Por tanto, non son comentarios que debamos tomar en serio. Nin eu quero transformar a campaña electoral nunha sucesión de acusacións personalizadas. Eu teño invitados a en privado ao Partido Popular a que fagamos unha campaña limpa aquí a seleccións. É dicir, unha campaña que non este basada na descalificación personal, moito menos nas acusacións, sino no debate sistemático dos problemas do país e das alternativas. Eu creo que a xente está moi farta de escoitar a cháchara do mundo político, as grandes ideas, a reforma do Estado, etcétera, Que Pero que, que, está que, que espera... a campaña como a do 2009? Bueno, hai indicios de que o Partido Popular pode estar pensando nesto. Por si acaso, Un indicio, por exemplo? Indicios en que sabemos que se está acumulando pues, misurias, calumnias, verdades a medias, etc. Pero alguna no... cuestión concreta que lle chamara a bueno, atención e que lle... Outro día incluso o presidente da Xunta fixe un amago de iniciar ese tipo de debate. Eu non vou entrar aí. Creo que as persoas temos unha trasectoria, somos coñecidas E, polo tanto, temos un grau de fiabilidade no que decimos Pero tamén creo que os cidadáns esperan Neste momento en que o mundo político está tan desprestixiado, Esperan propostas entendibles Unha linguase clara e, sobre todo, que de verdade falemos dos problemas reais Puedo prometer e prometo Que lle parece rescatar esa frase? Bueno, pareceme quero pensar unha homenaxe a Adolfo Suárez en Un dos discursos bueno, que famosos, pensa unha cousa máis famosos da democracia que... española probablemente tamén recuperar a idea que en aquel momento tentou vender eh, ou promocionar a Adolfo Suárez de situarse no centro do país. É mm. dicir, teño a capacidade de prometer cambios, pero estou en condicións sí. de defendelos. É dicir, estou en condicións de ter unha maioría suficiente para defendelos. Quero lembrar que Adolfo Suárez nunca tivo maioría absoluta e, sin embargo, conseguiu esa posición de centralidade no mundo político. Que pensa de Pedro Sánchez? pois que no momento actual é o mellor candidato que ten o Partido Socialista. E despois do 26 de xuño? Pois os resultados o avalarán ou determinarán que se necesario cambiar de rumbo. Eu creo que vai ben ata oxe. Comparte a estrategia que ten protagonizado toda agora? A de intentar un goberno alternativo, por suposto. E máis, foi o único que conseguiu non solamente sentar a outros grupos, sino incluso plasmar nun documento medidas alternativas de goberno. Por certo, un documento magnífico. Eh, decía, a de intentar formar goberno, que pasa que hai cousas que non comparte con él? Que non, estou de acordo en que fixo o posible ata onde se poido, Podemos non permitiu que sofraguara e agora estamos nevas condicións de presentarnos para dirixir o goberno. Bueno, decía que esa frase de puedo prometer e prometo que Pedro Sánchez seguro que non pronuncia mm, dun xeito casual e eh, busca identificarse, supoño, eh, cun determinada opción política moi ben sellado o centro, por certo, un espacio disputadísimo eh, nos últimos tempos, Pablo Carballo, boa noite. Boa noite. E unha figura de Adolfo Suárez, que parece que ten moitísimos pais tamén. Nas últimas horas vamos a ir onde eh, aproximacións por parte de por lo menos tres partidos. Una outra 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 vez eh, Suárez que tampoco ver, recordamos pola transición o 78, eh, aquel gobierno do CD, a constitución, pero non tivo un final eh como moitos eh, podan pensar. De feito o seu final non foi este que está na memoria colectiva cando renunciou o goberno e a presidencia do CD. Las razones por las cuales presento irrevocablemente mi emisión como presidente del gobierno Y mi decisión de dejar la presidencia de la Unión de Centro Democrático. No es una decisión fácil, pero hay encrucijadas, tanto en nuestra propia vida personal como en la historia de los pueblos, en las que uno debe preguntarse serena y objetivamente si presta un mejor servicio a la colectividad permaneciendo en su puesto o renunciando a él. ¿Qué se a Rajoy, precisamente, después de esas últimas elecciones? Bueno, digo que no fue al final porque. Fundado o CDS, Centro Democrático Social, presentase esas eleccións do 86 e do 89 a presidencia. De feito, ao seu último mítin electoral foi este, a súa última aparición. Nuestros jóvenes y también una buena parte de la sociedad Están en contra de la prestación obligatoria del servicio militar. Y no necesariamente por razones filosóficas, sino por puro sentido común. Les pido a ustedes el voto para el CDS, porque el futuro puede ser nuestro, de todos los españoles. prometía a abolición do servicio militar que logo acabou abolindo José María Aznar, precisamente. Bueno, no ano eh, 91 as municipais batacazo do CDS, eh, que xa baixara de 19 a 14 diputados nesas eleccións que víamos, e acaba marchando aí pola porta de atrás Adolfo Suárez, desaparecendo da escena política e o CDS nas seguintes eleccións do 93 non obtén representación no Congreso. Suárez regresaría a política para facer campaña polo Partido Popular, unha vez que o seu fillo foi candidato. Foi das últimas veces que o vimos sobre un atril en unha campaña electoral. Ya non sei sé si se estou repitiendo cosas. En su nombre e en el mío propio envío a Adolfo el más estrecho de los abrazos. Bueno, Pepe, que máis ten reivindicado a figura de Suárez, Antonte. Ainda estaban en Ávila, a cúpula do Partido Popular, de novo, Con la figura de Adolfo Suárez. A cuenta de Twitter de OPP colgaba imagen de Rajoy, abrazado con de Suárez, allá vemos, nos une Suárez. Incluso algunos dirigentes de OPP, ahí vemos a Pablo Casado, reivindicaba su espíritu, ...junto a una fotografía de expresidente. Bueno, Casado, di que a herencia de Suárez está no partido popular, y e o su Fillo pedía en ese acto o voto para Rajoy. Suárez es una persona que está mucho más cerca de los postulados del del Partido Popular. Por ahora, el partido heredero del legado de Suárez es el Partido Popular. Querido Adolfo, tu padre era un hombre de Estado. El día de hoy y los retos que necesita España creo que merecen ponerse en manos de unas manos expertas como la de Mariano Rajoy, que ya nos ha demostrado lo que es capaz de hacer. Bueno, outro que non deixa a Suárez nen a sol nen a sombra, Albert Rivera. De feito, levou o Comité Executivo de Ciudadanos a Ávila, eh, o pasado 1 de novembro, en homenaxe ao propio Adolfo Suárez. Volveu despois a abrir a campaña electoral tamén en Ávila, onde, por certo, non obtivo representación. Eh, Ciudadanos. Bueno, mentou a Ciudadanos en campaña, mentou a Ciudadanos cando pactou co Partido Socialista, mentou a, a, perdón, a Adolfo Suárez no Congreso. Queremos unha nova etapa política, igual que España tuvo nos anos 70. Una, un proyecto común para España que fue el de Adolfo Suárez. Una frase de Adolfo Suárez, del presidente Suárez, que dijo que hay que hacer normal en las instituciones lo que ya es normal en la calle. Quiero citar una frase del presidente Suárez, que decía que la vida siempre te da dos opciones: la cómoda y la difícil. Y él decía que escogiéramos la difícil para no tener la duda de si la comodidad había elegido por nosotros. por proximidade ideolóxica tampouco sorprende moito, o que si sí sorprendeu o de o do pasado sábado. Era porque era o discurso de presentación como candidato do Partido Socialista, por segunda vez, de Pedro Sánchez. Móstoles le decía isto. Yo puedo prometer y prometo decencia, puedo prometer y prometo diálogo y puedo prometer y prometo dedicación. Eso es lo que voy a hacer. Bueno, pescando en el mismo caladero, había socialistas a los que no le gustó esta referencia. Por ejemplo, a que vuelve a ser candidato a Congreso por Ourense, Laura Seara. hemos visto lo que escribía después de un comentario no sé, Twitter o PSOE, no que un milito, es un partido de izquierdas, pero no es el centro. No, decía Laura Seara después de ese comentario. Eose, eh, bueno, a presidenta andaluza volvía a decidir nuevo centro. Eh, decía que ni en PP ni en Podemos, que solo van a gobernar, se gañan las elecciones 26 de sueño. Yo lo que quiero es, cuanto antes, después del 26 de junio, poder asistir a la investidura de mi compañero Pedro Sánchez como presidente porque haya ganado las elecciones. Y quien esté contemplando otro escenario abre la puerta a no ganar las elecciones. Y yo esa puerta no la abro ni la voy a abrir nunca. Yo creo que son muchos Podemos distintos y el PSOE tiene también que analizar con quién se puede entender y con quién no. Inmediatamente después del día 26 de junio pues hay que darle un gobierno. a España. Esa é a nosa responsabilidade. Señor Mendo Romeu, que mensaje cree que reciben os electores cando o Partido Popular, Ciudadanos e Partido Socialista reivindican a mesma figura política que Adolfo Suárez? Bueno, Adolfo Suárez no seu día foi fortemente criticado sí. polo Partido Socialista porque entendíamos que as súas políticas eran insuficientes para a gravedade dos problemas que había naquela. É certo que hoxe se está librando unha dura batalla electoral polo voto do espectro de centro, donde algúns partidos se reputan exclusivamente de partidos de centro, logo parece que non son tanto, como é o caso de Ciudadanos, e os demais, pois, tamén tentamos que ese tipo de electorado non quede preso exclusivamente desa opción política e teña unha visión máis ampla. Eu creo que cara a eso, cara ao que se dirixe Pedro Sánchez conscientemente. Pero, eh, que ten de centro? Canto ten de centro o PSOE? De centro. Sí. Si por centro se entende a capacidade de artellar políticas moderadas, gradualistas, reformistas Nas que se atopen reflectidos moitos intereses cidadans Por suposto que sí, que tamén temos esa dimensión Pero o Partido Socialista bebe nunha tradición que ha dos valores da esquerda Os valores da igualdade, os valores da redistribución É posible conciliar ambas cousas, por suposto Suárez estaría oxe no PSOE? Non Non, Suárez, era un home cunha trasectoria... Donde estaría Suárez do PP? Pois, el mesmo fixo campaña co Partido Popular na súa última etapa, e basta ler a súa biografía ou os estudios que hai sobre el para ter claro cal era o pensamento íntimo de Adolfo claro. Entonces, Suárez. Entón, puedo prometer e prometo, repregunto outra vez, repito a pregunta, foi atinado por parte de Pedro Sánchez de utilizar esa expresión? Na medida en que está facendo un guiño a persoas que poden agora mesmo sentirse orfas de representación política, vai ben. Iván Puentes, ¿tí concordas con esa reivindicación de espacio de centro tan evidente? Eu creo que o centro é unha quimera eh, imposible, non? é un espacio que non existe, non? o centro é unha invención da UCD nun momento determinado para na transición política, para evidentemente un, presidente que viña do, do, do franquismo, que, que, que artellou xunto con as formacións políticas ese, ese, ese cambio, esa evolución do réxime cara a unha democracia, bueno, pues para non posicionarse nin na esquerda nin, no, nin na dereita era de centro, non? pero eu non creo que exista o centro. De feito, os cidadáns eh, deste país, cando se les pregunta ideolóxica pois é certo se ubican nunha escala, pois entre a extrema esquerda e a extrema dereita, pero a maioría están na, no, no neso que se chama centro esquerda, decir na esquerda realmente, non? Nunha esquerda máis moderada que outro tipo de esquerda, bueno, pero na pero na pues, esquerda pues, pues, en todo o caso, centro, pero o, cen, o centro puro non é, eh? é imposible non ser nin de dereitas nin de esquerdas, nin unha política insípida, inolora, incolora. Eu eu non comparto que exista ese espacio electoral. Non? Ver, eu creo que centro, a ver, existe eu creo, centro. Eu creo que hay, eu, a ver. eu para min non, eu creo que hai unha diferencia e, e o Partido Socialista, por suposto, para min non é un partido de centro, un partido de centro-esquerda, se lle que queremos chamar así, para diferenciar para diferencialo dunha, dunha esquerda máis eh máis extrema, pero un partido de esquerdas. Eh, que entendo eu desta desta frase de de Pedro Sallo, bueno. Eu creo que eh primeiro que non se busca posicionar o Partido Socialista no, nese, nese centro imaginario, porque ademais creo, creo que o problema do Partido Socialista non está aí, creo que o problema electoral que ten electoralmente o Partido Socialista, e así o as enquisas, é unha fuxida de voto clara hacia outras formacións políticas de esquerdas que valoran neste momento porque temos, e é o gran problema do Partido Socialista, non apoiar a Mareo, se si son máis comunistas ou menos comunistas os que están en frente ou ao lado, o gran problema do Partido Socialista con os é un problema de credibilidade, e un problema de credibilidade que se si un escoita aos cidadáns que desplazaron o seu voto tradicionalmente votantes do so Partido Socialista hacia fundamentalmente outras opcións políticas de esquerda, o que dín é que consideran que o Partido Socialista pois, pues, non, non ofreceu garantías suficientes nun momento determinado como foi a última ou as, ou as anteriores convocatorias electorais, as últimas convocatorias electorais bueno, pois pues de, de diferenciarse, de distanciarse suficientemente do, do Partido Popular. Eu non creo que as políticas do Partido Socialista se pareceran ás políticas do Partido Popular pero creo que si sí estivemos eh, faltos de transmitir esa mensaxe ou polo menos faltos de, de tomar determinadas decisións que permitiran identificar eso. Por lo tanto, ir remato, Creo que o xesto de Pedro Sánchez o que busca e eu así o entendín, máis que reivindicar a UCD, que é un partido que non se parece en nada ao Partido Socialista, o UCD busca reivindicar si sí que unha figura que é Adolfo Suárez e un papel concreto que foi ante unha situación política complicada como a que había despois do franquismo, e, e ser capaz de trazar acordos, de chegar a entendementos e de colaborando, entendéndose, negociando e pactando, sacar o país adiante, fronte a outra situación de bloqueo político e institucional que vivimos este momento por parte de Podemos, fundamentalmente que impide ver, formacións de goberno. Señor Mendoza, existe o centro. Hou vous moitos dirigentes e diputados de UCD e CDS despois que se pasaron directamente ao Partido Socialista. Só sí. sí, sí, en, recordar, entre eles son eh. o no último candidato a presidencia de Xunta, o penúltimo Pachi Vázquez, pero non é o caso máis máis salientable, nin deslogo o máis moiitado da maioría de gente do CDS, partido... ah, claro. que están no partido tamén moi actualizada estes días, Eu creo que sí que existe, además todo o mundo concorda en que existen moitas persoas e omiden as enquisas, por exemplo, as do CIS que se sinten máis equidistantes entre as posicións da dereita clásica e da esquerda clásica. Por tanto, aí hai un, un elevado número de persoas. Pero o importante non é iso. O importante é a quen nos queremos dirixir. É evidente que cando o Partido Socialista consigue os seus grandes éxitos electorais, pénsese en Felipe González, pénsese en Paco Vázquez en Coruña, en Abel Caballero en Vigo, mesmo en, en Emilio Pérez Touriño na Xunta, é evidente que nese momento ao Partido Socialista o votan non solamente os electores clásicos socialistas, socialdemócratas, sino outras moitas persoas que por distintas razóns nesa conxuntura deciden votar Sá, o Partido Socialista. Non tiña competencia pola esquerda o Partido Socialista, e que esta conxuntura é absolutamente nova para o PSOE. Sí, sí, non tiña empuxando sí, bueno, sí, sí, co risco sí, sí. do famoso sorpaso a unha forza no. da dimensión que te podemos... Quero lembrar a situación, por exemplo, de Pinza, de Julio Anguita e o bueno, Partido pero, Comunista con Pero Con unha dimensión e un poderío electoral quiero, que non tiña nada que ver. Quero lembrar en que nun momento en Fernando. Galicia o nacionalismo nos sobrepasa electoralmente en representación. Pero por precisamente... tanto, claro que tivemos. Pero cando chegamos a ter a confianza mayoritaria do electorado é porque aí se suman electores procedentes de moitos sectores. É decir, se consigue unha alianza social, por certo, o que debemos facer nas próximas eleccións. Nos non podemos agora decir que a xente que votou toda ao Núñez Feijó hai catro anos que non queremos saber nada con eles. Claro que queremos que rectifiquen, porque aí hai, hai moitas persoas que tamén sufriron as consecuencias da crise. Que se parece máis convencer no un votante de Feijó que vote o PSOE ou convencer un votante da Marea que vote o PSOE? Eu creo que convencer os cidadáns costa sempre o mesmo traballo. Hai que trasladar, e tiña razón Iván, credibilidade o primeiro. Hai que trasladar viabilidade dun programa. Sí. Pero, insisto na pregunta, cal está máis próximo nestes momentos? O que vostede cree que se pode facer co país? Bueno, eu xis coito todos os días as respostas que me dá o señor Núñez Feijó pareceme imposible que de aí podan vir votos, pero Núñez Feijó non representa a todos os seus electores. Os tivo nun momento determinado, ou se non están todos con él, ou din as enquisas. Por tanto, claro que temos que falarlle a esa xente que está descontenta. Gonzalo, algo que opinar? O preguntar. A mí me gustaría hacer una pregunta Pero muy ver, rápida si de por... si sí o no... O sea, paso, si la... a ver, no, no, espera, espera, que como dudaba no, solo vas a ver, Es Frank... que para que no dejar pasar, porque me hace gracia el discurso este, es que veo a Iván que le veo que le está fichando ya Rubén. Si sí, o sea, sí. es una cosa... Calla... Está entregado. O sea, que para... Estás de acuerdo con Gonzalo, con Pepe sí, alégrame Estoy... sí. Hoy, sin que sirva de precedente, le doy la razón. De poco... eh, a lo a ver, que ver, quería poco es poco saber de que es sencillo, que la manera de evitar la fuga de votos del PSOE hacia las mareas y esos otros partidos es mimetizarse con ellos y copiarles el discurso. porque haciendo de ellos pues como la única alternativa contra el Partido Popular en absoluto eu creo que o mellor xeito de evitar esa fuga de votos é que o Partido Socialista seña o Partido Socialista e que seña un partido político que defende de verdade as que redisco unha cosa, la cosa la que dicía Alfonso González, no Gonzalo dicía, Gonzalo, Eh, non me estás falando. Non, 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 digo, pero <¿sí crees>? me refiro, logo xa logo xa me contestarás, pero eu eu estou que eu alegro, no, me ademais de que non queres de que non queiras que as miñas teses que bueno, neste, Iván, neste proceso, me neste pro, eu, neste proceso, Gonzalo, o que pasa é que me gusta de, máis os me comunistas segundo, que reconocen hombre. claramente o que, que neste, como definen a esquerda, que neste proceso, tío. neste proceso de primarias, e é público, dicen aquí, eu, defendo unha opción diferente do compañero Méndez, porque entendo precisamente que é o mellor xeito de combatir esas políticas do Partido Popular, que é de Xaquín Fernández Leiceaga, pero en todo caso, eh, sí que eh, había un matiz, eh? os mellores resultados do Partido Socialista son fundamentalmente no ano 82, no ano 2004 con, con Zapatero, que, que non se nomeaba antes, eh e son cando o Partido Socialista defende programas claramente de esquerdas socialistas, socialdemócratas, se lle que queremos chamar, e se desdibuxa e o Partido Socialista perde eh punche electoral no momento no que esas políticas se desdibuxan ás veces, bueno, pretendendo conquistar ese electorado de centro. O o mellor xeito de gañar a ese electorado que nos abandonou e que se foi ás mareas, que se foi a Podemos e que se foi a outras formacións políticas, insisto, é de decir claramente que somos un partido de esquerdas que defendemos políticas socialdemócratas, que defendemos un novo modelo fiscal para este país que permite redistribuir a, a riqueza como Dios manda e non como se o sea, está facendo eso. A ver, un momento, por favor. Eso é, eso é, ese é o, sea, es, o sea, es, mellor xeito, xeito de que o Partido Socialista recupere credibilidade si que é o primeiro lugar e en segundo lugar, la lugar la solución, recupere, solución, recupere, recupere votos. Pretender desdibuxarse Claro, cando, cando mobilizo o Partido Socialista eses votos, insisto, cando fais este tipo de, de, propostas, pero por que? Que electorado ven o Partido Socialista neses, nese, no ano 2004, no ano 82 ou no ano 2008 mesmo? Ven un electorado fundamentalmente tradicional do Partido Socialista e cando se consigue mobilizar a esa esquerda abstencionista que habitualmente non vota e que decide votar o Partido Socialista. E de feito, a teoría dos vasos comunicantes sí. que funcionou con Esquerda Unida ou con BNG demostraban iso. Baixaba a, a me esquerda me do me PSOE, no, subía o Partido Luis, Socialista. Hai unha parte do electorado do PP que ven o PSOE? Ah, e tamén é sí, unha pero pre-minoritaria. son debates nominalistas. É dicir, nós non temos que explicarlle a xente que somos a esquerda. A esquerda somos nós e todo o mundo sabe. Temo no, lo que Non, non, todo o mundo sabe. Son os demais os que se teñen que definir con respecto a nós, como están facendo. Son nacionalistas, son transversais, son non se sabe que. Por tanto, nos defendemos esas políticas, pero cando nos diriximos a unhas eleccións, nos temos que falar e a cidadáns con problemas moi distintos. E non nos van a votar polo que fixemos hai 20 anos. Claro que iso está na memoria nos van a votar pola resposta aos problemas de OSE. Por tanto, hai que identificar esos problemas, hai que establecer empatía con esos sectores e a xente con problemas non é exclusivamente a que mira para o Partido Socialista. Hai nos noutros grupos e claro que están esperando unha resposta, porque se si algo estamos vendo nos últimos anos en España e en todos os países é que as fidelidades electorais mudaron, que agora hai moita máis volatilidade. En sano queda esa fidelidade histórica a siglas, agora hai que ganala en cada confrontación. Rubén, Rubén. Bueno, Primeiro, o centro sí existe como, como expresión política. De efeito, en Europa o centro se, se, se redefine, so, ou se define, sobre todo, despois da Segunda Guerra Mundial, precisamente porque moita dereuta, dereita europea apoyara de maneira manifesta os réximes de extrema dereita e de totalitarios que se construíron, moitos partidos antigos apo, apoyaron naquela altura pois da Francia de Vichy moitísimos partidos e o centro se vai configurando como unha especie de refuxo, pois a, se queremos decir parte da democracia cristiana que sobrevivira o marasmo de partidos que foi a Segunda Guerra Mundial, e, pero digamos como como negación desa de dereita, desa de dereita que tiña unha herdanza na na situación de preguerra no caso do Estado español, pois a moitísima xente se refuxa a democracia cristiana precisamente no CDS, sendo incluso xente do réxime, porque a Alianza Popular se constitúe, pois se constitúe coa xente non precisamente reformista do réxime. Por tanto, sí que existe iso. O problema é que no Estado español pensamos nas, nas políticas casi futbolísticas. Entón, hai a dereita eh, e a esquerda, son, son dous partidos, ou son dous equipos de fútbol, e, e, e o centro, eh, pois é un sitio, digamos, neutro. O centro non é neutro o centro un caladero de votos que se vai definindo nos procesos electorais. Durante unha, un período de bonanza económica, pois o centro se define de máis cara da dereita, durante un período de crisis, ese centro político vai xerando a esquerda. Eu, a única dúbida que neste proceso teño, eh, antes o decía Xosé Luís, é precisamente, eu creo que a mí me costou un ano entender como cambiara sociolóxicamente o electorado deste país coa aparición de Podemos. E hai unha cousa que eu creo que xa non volve nunca máis, identificar que o Partido Socialista é a esquerda e o Partido Popular é a dereita eu creo que se vemos as traslacións de voto, e vemos moitísimos estudios demoscópicos, proponer alguna que non é necesariamente privada, como pode ser o CIS, non vamos a volver a esa identificación. As, a nova xente que se vai incorporando voto, ese casi millón de novos electores que se incorporaron nos últimos anos, xa non ven pues, o Partido Socialista claro, como Esquerda e o PP como Dereita. Dice completar esa tanto... reflexión de Rubén cunha pregunta. Se si o PSOE a Esquerda, podemos que... Pois eles cada día se definen dun xeito distinto, parece que teñen unha crisi de identidade ou unha confusión interesada. Entón, Podemos ata agora está bebendo de fontes populistas, está bebendo de fontes clásicas dos partidos comunistas, e está incorporando movimentos distintos, ecolóxicos, etc. E todo eso eles o chaman transversalidade. Vemos que pouco a pouco vai adoptando formas organizativas dos partidos clásicos leninistas, vai adoptando un discurso oportunista, etc. Por tanto, eu discrepo de Rubén en que este moi definido como grupo de esquerdas. Veremos onde acaba. Concordas con esa descripción? Eu prefiro que nas... Xa non digo nas votacións parlamentarias, que incluso moitas veces é fácil. Pero a, a mí me gustaría... Compara, comparar no tempo, por exemplo, se teorizou sobre a teoría da pinza, que acabo de escoitar, e parece que hai un, un revival desa teoría da pinza. Diario de sesións do Parlamento naqueles anos, votacións do Partido Socialista e o Partido Popular, a miles, tres votacións de Izquierda Unida e o PP, entrelas aquela famosa lei de televisión, e a partir de aí se construía a pinza. A mí me gustaría ver o longo non ahora unha legislatura. Vexamos as legislaturas en tempo comparado, e seguramente nos levaremos a alguna sorpresa, porque eu creo que a esquerda se demostra, na, como dixo Cayo Lara, na publicación no BOE. O día que a Esquerda se asamos capaces de condicionar as leis que van dentro do BOE, seguramente nos levaremos unha sorpresa. O sea, Eu creo que... apoyando eh, o goberno de Rajoy e non o goberno de Pedro Sánchez. Eso é Podemos. Pero, pero, o que, que, o define. pero o goberno de Rajoy tivo un apoio eh, tremendo eh, por, por, parte do Partido Socialista en cuestións que teñen que ver moito coas políticas europeas que, ao fin e ao cabo, son as que se están derivando a, a gran parte das nosas políticas orzamentarias. Quen apoyou ao goberno Ra Rajoy en momentos claves Eh, que a Unión Europea, e os poderes transnacionais requerían un acordo de estado, o Partido Popular e o Partido Socialista foron capaces de pactar. Rubén Díez, dí unha dí soa medida do Partido Popular destes 4 anos que fora apoiada polo Partido eh, Socialista de, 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 en en materia eu te, de calado imposta pola Europea Eu, eu por a Unión te digo Europea. que se colledes o acordo de poseo de Ciudadans, hai unha que para nós é determinante que aprobar A reglas de déficit de la Unión Europea y a estabilidad de. Parte no, de... Pero hablando. No, dejando abierta... A a no, evidentemente, España tiene que cumplir las reglas de déficit de la Unión Europea. Y si gobernase, eh, Podemos eh. también lo tiene que hacer. Otra cosa que en ese acuerdo. Está... Y en ese acuerdo, di toda verdad. En ese acuerdo se contempla una renegociación de déficit con la Unión Europea quería para quería país, ¿no? a José Luis también eh, eh, si es tanta la transversalidad como las declaraciones que leímos este fin de semana de Rejón, de que tenía muchos puntos o algunos puntos en común Podemos con Marine Le Pen. Si eso también encaja dentro de ese. Bueno, decía exactamente puntos en Común. Bueno, Decía que que había un que, hilo conductor Que explicaba sí, que era claro, un fenómeno claro. que, que, cuyo origen se explicaba sí, sí, claro. de una forma parecida sí, Na medida en que os grupos populistas comparten unha determinada análise da realidade E sobre todo unha forma de facer política Claro que hai concomitancias Logo hai populismos que evolucionan cara a esquerda Outros cara a dereita, etc. Pero claro, cando se nos di de algúnas políticas de Estado Logo o que defendía Podemos era ir como Grecia é dicir, entrar nunha situación de quiebra absoluta entrar masivamente o recorte das pensións o recorte... No, no, no. No, eso que ocurrió en Grecia pero, porque pero se decía que, programa, non había, de que non pre, había que non aceptar precisamente, ni, nincera creo que se parezca creo que incluso sí, sí. O, o programa inicial de Siriza se parece máis o programa de Izquierda sí. Unida o inicial que a Podemos o programa, e, programa inicial si, sí, pero e, o un... goberno actual de Cipras está facendo que lle mandan si sí ou si sí a, a ventasa do programa económico de Podemos e en o caso eso, que pon a reforma fiscal que permite financiar os famosos 10.000 no, mil no, millóns de euros e fronte a iso, dende logo non estamos de acordo nese tipo de subordinación que acaba siendo lesiva para mayor estabilidad. Brevemente, Gonzalo, porque sí, tengo a Pablo no, para No, quería decir que esto es fantástico porque nos permite ver lo que sería un tripartito y aún faltando la otra parte, la parte nacionalista. Porque, claro, aquí tenemos a las dos izquierdas o tres izquierdas, porque aquí veo que hay representadas tres izquierdas. Que no se ponen de acuerdo ni en cómo definirse. Uno llamándose ya de centro, el otro acusándose de ser de izquierda, no sabe... Yo, yo es que estoy tronchándome y yo creo que la audiencia también debe estar tronchándose. Un socialista re, huyendo del centro, huyendo de la socialdemocracia para acercarse al partido la comunista la o a los populismos <laughs> o a los populistas de izquierda. Yo, esto, es, esto, es, esto es... Yo creo que este programa, este programa va a ser viral. Gonzalo, este, estos últimos cinco minutos os digo Gonzalo, yo que va a ser viral. Mira, la vieja hay socialdemocracia muy, contra la democracia de que que militó los de Podemos, con que en toda toda el partido a comunista de Podemos, que no quieren países Partido Comunista. No me hagas caso, ¿eh? Y partido socialista que no Pilar García Negro para dar la pata nacionalista, que ya entonces estaríamos tronchándonos. Bueno, pues esto, aunque sea muy gracioso y muy divertido, es lo que nos espera los ciudadanos es eh, si al final, por lo que sea, el Partido Popular no tiene mayoría absoluta. Un Partido Socialista completamente dividido entre socialdemócratas y otros que no quieren saber nada de la socialdemocracia, entre unos de izquierda unida que encima huyen de los de Podemos, pero a la vez se presentan con ellos en la candidatura Como y luego con de Acta, un bloque no, nacionalista no, no que lo que, no quiere, das, que no quiere que es... desconfía absolutamente de todos porque a cree ver. que están tutelados por una fuerza estatal no, pero, y, y jacobina go... esto es lo que nos espera esto es lo que nos espera si el Partido Popular no vuelve a tener mayoría absoluta que os quiero recordar que es lo que ha pasado en las dos últimas elecciones que obtuvo la confianza de la mayoría de los ciudadanos e incluso previamente cuando gobernó el bipartito también obtuvo la confianza de la mayoría de los ciudadanos pero se quedó a un diputado de poder el bueno, Déjame porque una Pablo tiene ahí alguna preguntilla más, así un poco más así para ir, nuestro eh, invitado. Romero. Me gustaría eh, preguntarle primero si se dio por aludido y segundo qué pensó cuando escuchó esto. El Partido Socialista no es portavoces de sesenta y pico años, ni son gente que lleva 50 años en un escaño, ni gente que va pues a desesper desesperadamente mantenerse en su puesto político porque sí. Se Seguiu por aludido, por aludido eh? señor Romeu? No, a verdade non me di por aludido pareceme que foi especialmente desafortunado de feito ese mesmo día comenzou a pedir disculpas a moitos dos seus colaboradores uh -huh. ¿Y a vostede? Eh, non, non tivemos oportunidade de falar a, a pesar de que chamei para, para falar da campaña electoral que, que me preocupa Como me que, Pero non te colleu o teléfono? Non, estaría ocupado, supoño no Que de portavoces de 60 anos, no señor Romeu eh, un tiro a dar, ¿no? Porque portavoz do Partido Socialista digamos que xa so te un pero eu non vou ocultar a miña biografía, nin os meus resultados, nin a miña trasectoria. Afortunadamente, nas institucións onde estiven, deixei pegada de realizacións importantes e necesarias. Outros terán que facer ese balance no seu día. Uh -huh. Imos remontarnos ao 2008, setembro eh, do 2008. Enquisa de popularidade na Xunta de Galicia. Vosted era conselleiro, era o conselleiro peor valorado da Xunta de Tauriño. Por que cree que, que foi o conselleiro peor valorado? Pois non coñezo, coñezo a enquisa, pero non sei os parámetros polos que se pregunta e tampouco é un problema que me preocupe. Dentro do goberno sempre hai postos, posicións que son máis agradecidas polo electorado, polos electores, eh, etc. e outras que son máis oscuras. Presidencia, desgraciadamente, é unha tarea bastante ingrata. Uh -huh. Que coche ten? Digo, non terá un Audi, non? Pois sí, teño un Audi, eh? <laughs> Digo porque foi, recordo es que Cada ano se venden 30.000 en España eu teño, sí. Pero como lembra que a historia dos saudis? Pois é unha mostra máis De como se pode crear un mito A partir dun asunto falso Os saudis que tiña o goberno Tauriño Foran mercados casi todos Polo señor Feijó e o señor Fraga E sin embargo creouse unha polémica artificial Como se o goberno Tauriño Estivera claro, entregado Pero o no mito creceu, creceu como consecuencia de desalo crecer Pode ser, aquel era unha campaña electoral En ese momento hai que dar prioridade a unhas mensaxes e non outras. Pero o certo é que era un asunto totalmente competencia do goberno Fraga. Uh -huh. A ver, señor vostede foi como aquí espelleira, dos reticentes a hora de retirar a L de la Coruña. Digo que dá esa batalla por perdida completamente xa? Bueno, hai unha fórmula legal sobre a denominación da cidade e logo hai unha fórmula coloquial. Os coruñeses falamos entre nós coloquialmente dun xeito, e todos sabemos evidentemente coruña. cal é a denominación oficial. Pasa como co nome das persoas. Todos sabemos a que corresponde Pancho ou Lola e sabemos distinguir según o contexto cal debemos utilizar. É es dicir que na intimidade utiliza a coroña. Eh, Unha intimidade falo coa miña xente como a sempre. <risa> <risa> a, politica, a política non pode cambiarnos tanto de facernos artificiais. E, polo tanto, os usos coloquiais da xente deben ser respetados. Uh -huh. Defíname nunha palabra, vale? Feijó. Fracasado. Beiras. Pasou o seu tempo. Podemos. Mala idea. Son doutes. Quen é a súa referencia en política? Pois teño moitas, afortunadamente. Dígame unha. Foi no Felipe González, foi no Paco Vázquez. ¿E literatura? Pois se si falamos de literatura en lingua española, por poner un recente, Roberto Bolaño. Música, que sei que é melómano pois, pues, música máis Davis se si falo de jazz, e Rossini se si falo de ópera, uh -huh. Mahler se si falo de sinfónica. Touros sí, touros non. Creo que isto vai a ir morrendo pouco a pouco, que a festa tende a desaparecer, e non creo que sexa necesario adoptar medidas coercitivas. Creo que os cambios nas tendencias culturais van a acabar con ela. Veña, última. Eh, con que estaría máis cómodo tomándose unhas cañas? Unhas cañas, eh? Con Xilo Ferreiro ou con Carlos Negreira? creo que elixiría a miña dona. <laughs> Con ningún dos dous se tomarían as cañas? Pois non creo que cos rivais políticos se xa aceitado tomar unhas cañas. Unhas cañas é unha actividade relaxada, hai que facela cos amigos, os próximos. Así, ah, non non no se tomaría unha de... caña, con ningún, con, ningún, rival político. Non si ten tomado en... ninguna caña con si rival político. é necesario, claro que si nos llevamos <laughs> civilizadamente. Pero non ten amigos si do PP, por exemplo. Pero se me dá elexir entre uns e outros é que prefiero tomar cañas cos meus Pero amigos. Pero ten amigos do PP? Si, teño amigos en todos os grupos, afortunadamente. Bueno, o sea, que pode tomar cañas Tenho con rivais políticos, sí, ainda es que eso. non estéis exercendo como tales. Bueno, estamos conversando con eh, Xoxo Luis Vende Romeu, eh, con Mesa de Debate. Tiñamos a pretensión tamén, eh, ilusos nos, eh, de facer unha pequena entrevista telefónica a Antonio Rodríguez. Como saben, eh, un, unha das eh, novidades da xornada, el foi número un da lista de cidadanes pola provincia da Coruña, como consecuencia do cal foi deputado nestes últimos meses, nesta estrana legislatura eh, que acaba de rematar. Tiñamos o compromiso... Eh, o noso productor Abel falou con el, tiña o compromiso, como decía, de falar con nos por teléfono, pero mm, eh, lamentablemente non collo o teléfono. Ten o teléfono apagado, eh, saben que Ciudadanos eh, bueno, acusa a Antonio Rodríguez ten un problema de comunicación, eh, de comunicar mal eh, ca xente e eh, que por eso decidiu desplazalo dese de número un, non volverá a ser eh, candidato de Ciudadanos eh, pola provincia da Coruña, así que efectivamente con nós está tendo un problema de comunicación claramente porque se comprometera a falar en directo, eh, telefónicamente non somos quen de falar con eles. Que opinión ten do fenómeno de Ciudadanos, señor Romeu? Pois pues en Galiza non existe, ademais o que ata agora teñen dito efeito pois pues non permite supoñar que vayan a ter unha existencia con representación política. Creo que en España responde a, en gran medida a un fracaso do Partido Popular, es decir Ciudadanos nace coa idea de ofrecer unha resposta en España máis liberal do que era eh, o Partido Popular. É curioso porque na súa orixe Ciudadanos é un partido catalán e dentro de Cataluña estaba moito máis polarizado do que está no escenario político español, un caso interesante. A aparición de Ciudadanos en relación con PP, co PP mmm, explícase polo mesmo proceso que a aparición de Podemos en relación co PSOE. En parte sí, evidentemente hay una masa de ciudadanos desencantados. que entenden que o seu partido anterior non os representa e por tanto buscan outras opcións. Déseme que vos facer rápidamente un pequeno repaso de eh, do que ten protagonizado Ciudadanos en relación con este país que se chama Galicia nos últimos tempos, por certo, empezando por esa entrevista que lle facíamos aquí durante a campaña electoral, a noite eh de inicio da campaña electoral, desapegada esa conversa que mantiñamos con Antonio Rodríguez, eh, tan surrealista que por certo eh, tantas visitas tivo en internet. Las dotes de comunicación de Antonio Rodríguez son conocidas en esta casa. Su respuesta a qué propuestas tenía para Galicia el 20 de diciembre se convirtió en viral. ¿Qué eh, propuestas concretas relacionadas con Galicia pretende colar, digamos, en ese gobierno que usted aspira a que sea presidido por Albert Rivera? Bueno, propuestas eh, para Galicia eh, nosotros las vamos a hacer a partir sobre todo de... Del 20 de diciembre. Es una de las meteduras de pata de ciudadanos en Galicia en los últimos meses. En las elecciones municipales, copó las portadas el candidato en Vigo. Tras presentarse ante los medios, desapareció a toda velocidad de la esfera pública, solo unos días antes de la cita con las urnas. Vamos a aportar frescura e innovación. Y distinción. Innovar, innovaron nombrando nueva candidata en plena campaña electoral. Albert Rivera anunció que llenaría la plaza del Obradoiro en su único mitin en la campaña de las generales en Galicia. Pasó el día sin romería. Prometió trasladar el acto a la Torre de Hércules, pero Rivera tampoco se dejó ver en A Coruña. En su lugar, Marta Rivera de la Cruz presentó las curiosas propuestas de Ciudadanos para Galicia un registro ambiciosísimo de lugares de España en los que se puede rodar. Yo creo que los acantilados de Biscaia Herbeira podían salir perfectamente en Juego de Tronos. Igual de épica que la serie fue la entrevista a Albert Rivera en La Voz el pasado 16 de diciembre. No encajó bien las preguntas ni las repreguntas. Entenderá que los problemas de Galicia no son exactamente los mismos, por ejemplo, que los de Extremadura o Aragón, ¿no? Eh, perdone, pero es que no quiero hacer un debate. A mí me habían dicho que esto era una entrevista. Entrevista en la que Rivera volvió a cuestionar el coste del ave gallego, como ya hiciera su asesor económico. Que no se construya ni un kilómetro que no tenga un, un sentido económico. La destitución de Antonio Rodríguez coincide con el regreso de José Canedo, que había dado un paso atrás y ahora vuelve como cabeza de cartel por A Coruña. El cambio en el número uno por Pontevedra incomoda también en Vigo. Y ha colocado en las portadas de nuevo a este partido. Parece que Ciudadanos no consigue combinar el naranja con los colores de Galicia. Bueno, como decíamos, las cosas que te han feito Ciudadanos en estos últimos tiempos, con esa relación tan particular que ten con Galicia, no sé si hay alguna opinión, Frank, sobre este fenómeno, Ciudadanos. Eh que va a ser importante, que va a ser que, importante. Es muy curioso porque en el caso de Galicia, como hoy confesaba breogán Riobo eh, son iguales Bregu eh, Podemos y Ciudadanos. ¿no? Es, han aplicado el mismo sistema para desmantelar la cúpula eh, coruñesa, eh, cortándoles el acceso a la intranet, a las redes sociales y todas estas cuestiones para cargárselos. En el tema este, el candidato que acaban de poner fue candidato a la Junta en el 2012 por UPyD, por UPyD y eh, si a este le han quitado por un problema de comunicación, tampoco parece que Canedo tenga muchas ganas de hablar, porque yo eh, te puedo asegurar que lo he intentado y ha habido más gente de esta casa que lo ha intentado y nadie le ha oído en los últimos cinco días y luego en el caso este eh, decía Fran Herribias el secretario de organización que no iba a haber represalias y es la cuarta cúpula en un año y medio que desmantelan de, de Ciudadanos. Bueno, ¿eh? bueno, a a que ver que si tenemos más problema... suerte con Antonio Rodríguez <coughs> hija de comunicarle el teléfono problemas de comunicación insisto con nosotros ha tenido y graves porque sobre todo se había comprometido a atendernos unos minutos a través del teléfono estamos rematando ya esta conversa que estamos esta conversación que estamos manteniendo con José Luis Mendez pero vamos a adelantar el of the record que ha hecho Lois Balado porque el lunes pasado Convocábamos en esta mesa al alcalde de Pontevedra. Sabe que estamos haciendo un repaso por las eh, siete ciudades, casi un año después de que se celebraran esos comicios del pasado mes de mayo, con eh, tantas novedades en la política local. Así que el lunes le tocaba, como decíamos, a eh, el señor Lores, a Miguel Ángel Fernández Lores. Nos lo pasamos pipa y ha quedado constancia en esto de récord. de récord. En Pontevedra hai un showman na alcaldía. Cuando seas mayor te compraré un coche, dicise. El despois un neno chorando. <laughs> chorando neno. E ve o som de Pontevedra isto. Dice... Que además de showman é todo un polígloto. Eu falo galego da costa e do interior, un pouco. Falo tamén o español, o español. O español falo bastante ben, eh. Me sorprendo a mí mismo. <laughs> e non só destaca pola súa fonética en diferentes linguas, senón tamén pola súa amplia fonoteca. Sí, fonoteca, porque durante unha conversa con Lores escoitarán todo tipo de sons. <laughs> que, ainda que vistos así parecen un pouco deslavazados, cun arranxo por aquí e outro por alá, descubrirán que esconden unha gran armonía musical. <laughs> A mí, non, a, a mí non me gana en moderno nadie. Eh? Non sei sé si se me entiendo. Ele é nacionalista, porque coñece moi ben e ten ademais moi organizadas as posibilidades deste de país. Eu creo que temos un país que ten absolutamente de todo, que ten agua, que ten viño, que ten, que ten terra, que ten mar, que ten agua. Agua, viño, terra, mar e auga. Aí está. E ademais é capaz de convencer a un votante do PP de que se faga nacionalista nun plis A calquer ciudadano deste país que se sinta galego, que se sinta galego, solamente eso Son capaz de convencelo de, de que este a favor hasta da independencia se vai, vai. Temos que montar unhas conversas desas de, de anuncio, que iba a ser unha preciosidade <laughs> Buenos días y muchas tardes. Bueno, eh, Mariano, efectivamente, ya que no lo sepa, es eh, nacionalista. ¿eh? Galicia para mí es una nación. Me sorprendo a mí mismo. Y <laughs> además sabe ser elegante. Que si sofre un lapsus, ello recordas en directo. Pois non só so te dá unha explicación que podes creer ou non. Gústame tamén Ourense, gústame tamén Santiago, gústame Coruña, gústame Vigo e incluso me gusta Ferrol. <risa> <risa> incluso me gusta incluso sí. Ferrol. Mas parte. Sí, é que senón é que non se entende, porque se me quedaba Ferrol atrás. Non que acabe incidindo tanto no tema que ao final xa non sabe se te está vacilando ou que é o que está pasando. En que cidade de Galicia lle gustaría vivir? Pois pues, probablemente ou en, en Ferrol. <laughs> Para compensar. Aí está este home, que leva 19 anos no cargo. E o es que pouco cunden 19 anos as veces. Eu desde que entrei no Concello fixen tres cousas. Bueno, algo máis faría. Tres ou cuatro, xa non sei A ver que todo ten unha explicación. Oh, eu sempre intento chegar o antes posible a casa, o que pasa é que me lían sempre. <laughs> Agarro nunha silveira, me paran, é increíble, unha garra sempre. Si, sí, señor, este Lores é un fenómeno. Of Off the record. Bueno, esa presenza de Miguel Anso Fernández Lores en, en Vía V, un alcalde veterano que leva eh, pues, cerca de 20 anos eh, Teñen que ter límite os eh mandatos políticos, a presenza de políticos en institucións? O límite o ponen os cidadáns cando votan. Somente eso. Somente eso. É dicir, se si miramos para os países da nosa contorna, así como funcionan, son os cidadáns os que lixen a duración dos mandatos. Sí, pero non hai non hai unha certa anomalía democrática que por exemplo en Andalucía non gobernara dende que recuperou este país a democracia un partido diferente que o Partido Socialista? Pero a responsabilidade non será de quen goberna. Bueno, vai, goberna quen bueno, foi Podemos elegido... entrar en moitas profundidades, señor Romeu, pero é Foi elexido polos cidadáns, democráticamente. Eh, se si nos sorprendemos, en Baviera se teñen dado gobernos que duraron 50 anos, do mesmo signo político. Solamente se limita a duración dos mandatos en aqueles casos nos que acumulan un grandísimo poder por exemplo, magistraturas unipersoais como presidente de Estados Unidos. Entón, neses casos, sí que hai mandatos en todos os países pero nos mandatos selectivos, nas cámaras, etc., cada 4 anos os cidadáns deciden. Bueno, pois pues en manos dos cidadáns, eh, de momento, dos militantes do Partido Socialista está, e en más dos cidadáns, a continuación, eh, o candidato do PSDG que gañe esas primarias. Moitísimas grazas. Por certo, xa que houve un medio debate aquí, podíamos repetir o debate entre os dous candidatos ás eh, primarias. En canto xa posible. Comprometese aquí con nos? Naturalmente. Bueno, pois pues queda, queda comprometido entón. Agradezo moitísimo a José Luis Méndez Romero a vosa presenza hoxe aquí en Vía UV en directo e o resto dos compañeros de mesa tamén, Graciñas, os catro. Imos continuar, imos facer unha pausa e enseguida recibimos aquí no plató a xente moza, a xente vencellada a partidos políticos, son as mocidades para que analicen como está o país nestes momentos. Enseguida voltamos.